A falta de coñecer os datos do mes de decembro e xa superadas as 500.000 compostelas entregadas, os albergues da Xunta da Rede Pública do Xacobeo suman un total de 261.073 noites que se distribúen nos 11 primeiros meses de 2025, 8.244 noites máis que no mesmo período de 2024, o que se traduce nun incremento do 3,2%. Por meses, agosto foi o de maior afluencia, con 38.799 noites rexistradas, seguido de xullo, setembro, maio e xuño. No período maio-setembro, supérase a media de 30.000 noites en cada un destes meses. Precisamente o número de noites acadado, particularmente nos meses de maio e setembro, confirman o avance nos esforzos de desestacionalización da Xunta de Galicia, algo no que abundan tamén os bos datos que firman os meses de abril e outubro. Por rutas, o camiño francés confirmase como a ruta máis demandada. Seguen os albergues do camiño portugués, experimentando maior crecemento en termos absolutos con respecto ao mesmo período do ano anterior. Os do inglés, o camiño mozárabe Vía da Prata con 18.588 e o camiño primitivo. O mes de maior afluencia na Vía da Prata correspondeuse con maio. Por provincias, Ourense é a que rexistra un menor número de noites, con 13.727. Ademais das compostelas entregadas que dan conta do interese que esperta o Camiño de Santiago, Turismo de Galicia está a monitorizar a ruta xacobea con ferramentas para coñecer mellor os fluxos turísticos a través da Big Data, de maneira que contribúan á toma de decisións no camiño. Así, con datos actualizados a outubro de 2025 e referidos aos camiños francés, o Camiño do Norte e o Camiño Primitivo, as medicións permiten estimar que por cada compostela emitida en promedio circulan por estas rutas do Camiño de Santiago 1,7 peregrinos.